vivín? Sí. Como vivín. A miña historia é moi longa de contar, chaval. Cando salíamos xa da escola, no 36, xa tiñamos uns petos na casa xa preparados, porque pan non había. Para ir cunhas saquiñas á playa a matar uns peixiños que lle chaman cabróns, paetas, canjexos, vamos, para matar a fome. E lo que andábamos, logo fomos crecendo, aos 12 anos, pois xa, cando empezaba a dividir, xa a multiplicar e a dividir, xa nos arrastraron ao mar. O traballo, non? Empezou a traballar aos 12 Sí, anos? aos 12 anos, xustos. E en que traballaba? Pois na gamela, nunha gamela para pescar as fanecas. A remos, claro, onde estaban os motores. E había que... O máis triste é que había que roubar as patatas para levar cocidas para o mar coa piel. Tiñan que roubar? En vez de hombre, Para comer? para leválas para o mar en vez de pan, que non había pan. E así foron pasando os anos hasta que meu adianto, logo acabaron poucos de anos, empezou a vir unha fariña de Argentina, que lle chamaban a mandioca. Mandioca. Valía un kilo de pan xa unha peseta. Xa iso xa era bastante. Tiña pechos, tiña outra, pero xa se foi matando a fome. Era unha comedia. E coa chegada da guerra pasou algo aquí, houve fusilamentos? Que coa guerra, cando foi no movimento, aquí no Pasaxe, nese convento dos jesuítas, había 30.000 presos. Detrás do cementerio había unha zanja que todos os días, maiormente eran asturianos. Todos os días mataban 2, 3 camións e xa iban pa zanja. Tal cual como os mataban, caían? Caían pa atrás, e logo pa zanja, e botaban xa con cal, e ali non se sabía nada. E iba así, pasando. Logo delo, cando máis tarde xa marcharon, uns deronlle... Cando lle viñan os indultos xa estaban todos na cova, que era un desastre. E a que anos deixou de traballar vostede? A que anos deixei? De traballar? Pois os 53, porque caín enfermo das caderas. Os plumóns, empezou por estar do plumón, tuberculoso no plumón. Hubo que vender o barco, porque non había que se fixera cargo del. Estaba aí o lambón e o teu primo. A vostede, cando caiu unha enfermidade, preguntaronlle se era buzo ou algo así, non? Sí. Sí. Preguntaronme se era buzo porque tiña... Mira o mal que ten agora os huesos desfeitos, de tanto... É o único que lle dicía que era fora precebeiro. Moitos precebes de apañar moitos, precebes moitos. Ir a Áncora e vir por 500 pesetas de recién casado, no 54, por 500 pesetas cunha gamela a remar de Áncora por Testelo. Logo un bocadillo, iso sí, pagábanos o carrón, pagábanos ben. 500 pesetas, pero aquilo salías poucas veces ben, era unha desgracia. Bueno, Paquillo, moitas grazas. Nada.